O silencio foi o noso abrigo para sobrevivir. Agora, a voz é a nosa ferramenta para transformar. Somos mulleres do rural, queremos contratos dignos, conciliación real, formación continua e presencia nas mesas onde se decide o noso futuro. Cando faltaron servizos, fomos nós quen cubrimos cuidados, transporte e papéis. Cando houbo que emigrar, gardamos a casa e a memoria. Non queremos medallas, queremos recursos, corresponsabilidade e poder de decisión. A muller rural fixo de ponte entre xeracións, entre tradición e entre innovación. Sen micrófono e sen foco, agora temos voz, proxectos e liderado. O que antes se calaba, hoxe é proposta e dereito. Durante mucho tiempo nos dijeron que esperáramos, que ayudáramos, que acompañáramos, pero nunca nos contaron que también podíamos liderar, crear y transformar. Hoy sabemos que no necesitamos permiso para brillar, pero cuando una mujer cree en sí misma, se convierte en raíz, en impulso y en cambio. As mans das mulleres rurais sementan vida, colleitan soños e manteñen viva a nosa identidade. Non pedimos permiso para existir, existimos desde sempre. Agora exiximos que ese existir conte, suma e dirixa. O rural con mulleres visibles é máis xusto, máis próspero e máis libre. Nos bancais, nas adegas, nas granxas e nas feiras. A man das mulleres sostivo a economía da aldea sen titular nin contrato. Abonda xa de chamar a axuda ao que é traballo. Toca dereitos e nome propio. Do Prado á escola, do centro de saúde ao concello. Percorremos camiños que deberían estar garantidos. A igualdade no rural tamén é transporte, conectividade, tempo e coidados compartidos. Durante décadas, as mulleres do rural levantaron casas, coidaron maiores, criaron fillos e mantiveron a terra viva en silencio. Ese silencio non era consentimento, era invisibilidade. Hoxe exiximos ser recoñecidas a decidir en voz alta. Criamos vida cando faltaron servizos, sostivemos explotacións cando faltaron mans e abrimos camiño cando faltaron dereitos. Hoxe dicimos claro, non queremos favores, queremos xustiza. O rural escribiuse moitas veces en masculino, pero a súa caligrafía é feminina. Leita alba, vendima o solpor, contas na libreta e lume no fogar. Que se saiba, que se pague e que se respecte. A nosa forza non é só resistencia, é coñecemento, organización e futuro. Sen mulleres non hai froito nin territorio posible. O que foi invisible será central. Igualdade real no rural.